O relevo xeracional na hostalería convértese nun dos grandes retos do sector. A falta de persoal e as condicións laborais dificultan a apertura de bares e restaurantes, especialmente en tempada estival. A hostalería enfróntase a unha escaseza de profesionais que afecta tanto a restaurantes como a cafeterías. Moitos negocios teñen que reducir horarios e adaptar servizos, o que repercute directamente na súa facturación. Así o explican dende o propio sector. Es un problema grave. Yo, de hecho, tuve que abrir solamente para comidas y cenas. Tuve que dejar de servir en barra, ¿vale? ¿Por qué? Porque son muchísimas más horas y no tenía personal como para poder rotarlos. Entonces, bueno, he decidido abrir para comidas y cenas y con lo cual, bueno, pues mi facturación bajó mucho. O sea, hablo de a lo mejor facturar un 60% menos. Con lo cual, pues cerré con pérdidas. Segundo explica a propietaria, a falta de relevo xeracional débese en gran parte ás condicións laborais e aos horarios pouco atractivos para a mocidade. A conciliación, os días festivos traballados e a intensidade do traballo dificultan que os máis novos se incorporen ao sector. Una persona que hace hostelería sabe que es un trabajo, bueno, pues muy constante e incluso esclavo, ¿no? Porque mientras la gente se divierte, los de hostelería tenemos que trabajar para realmente, bueno, pues facturar bastante más de lo que podemos facturar cuando no hay pues unas fiestas o cuando es un horario de semana o un fin de semana. Entonces, claro, es tema de horario. La gente joven, yo recuerdo que, bueno, esto es un negocio de muchísimos años. Yo recuerdo que de aquella pues venían los estudiantes, los chavales que ya tenían 18 años, pues a querer sacar su dinerito pues para tirar del invierno, para sus caprichos, y hoy en día no sé qué pasa, pero no quieren trabajar. Ademais, os cambios propostos nos convenios laborais, como a reducción de horas, poderían repercutir nos prezos e na viabilidade do negocio. Subir o prezo dun produto básico como a cervexa ou un menú implica, segundo os hostaleiros, un impacto directo na clientela e na competitividade do sector. Habría que subir, repercutirlo en el cliente, vale? Entonces, si una cerveza ahora vale 2,70 € o 2,80 €, con esta propuesta del gobierno de reducir el horario jornal de un trabajador en autónomos a 37 horas y media, la cerveza ya no podría valer 2,80 €, tendría que valer 4. Y como la cerveza, hablo de todo lo que realmente se consume en un sector de hostelería. Y en alimentación, si realmente aún por encima es tipo mesón, con un gasto adicional de cocina, hay pues un cocinero o dos ayudantes de cocina con el cocinero, o sea, vamos a un gasto que realmente tiene que salir del cliente, del consumidor. Con todo isto, a hostalería busca solucións para atraer persoal e garantir que bares e restaurantes poidan abrir durante todo o ano, mantendo un servizo de calidade e sostendo a súa economía. Aínda así, a situación non se fai sinxela. Está difícil, está moi difícil. O trabajas muchísimas horas, pero el problema es que no hay personal tampoco. Entonces, cuanto más personal, más gastos que tienes que afrontar ante tu negocio. O relevo xeracional, as condicións laborais e a presión económica marcan o futuro do sector. Sen cambios estruturais, moitos negocios poderían non sobrevivir aos próximos veráns, poñendo en risco a diversidade e calidade da hostalería.